Como non tive moito tempo para preparar algún poema novo, pois truxen 18, non? Eu vou recitar algúns poemas de 18. Bueno, de súpeto, unha súbita desgana invádeme, domíname, e circulando polo meu sangue a propia sé do meu ser. Desganado, decido aproveitar esta mediocre sensación. Déitome na cama, escoito música e neuronalmente viaxo coa vista cara a ese inmenso ceo que salbisca a través da fiestra e que aos poucos, con desgana, escurece. Fecho os meus ollos e adícome a sentir. Sinto un esperanzador silencio cheo de matices e cores, verdes, azuis, lilas, mesturándose, desfacéndose en agradables sensacións, en delicados adxectivos, fermoso, divino, mestizo. Sinto o meu maxín, sinto como se anima a xogar, como crea demiurgo el a partir de sinxelas ideas e de pensamentos materia, e crea, crea, crea. Sinto a miña alma ao fin, silenciada, coreada, adxetivada, xogadora e demiurga. Hoxe chorei, foron soamente dúas bágoas, cada unha polo seu ollo, e cada unha percorreu un distinto camiño. Unha esvarou pola meixela esquerda e a medida que ía secando deixaba na pel un cilicio proído. A outra descendeu ata os beizos e penetrou na boca. Foi entón cando as papilas gustativas da miña lingua saborearon a súa esencia. Sabía a tristura, inxustiza, vinganza e incomprensión. E ahora, para rematar, un poema que se titula Soño. Hai un espello no medio dunha habitación pendurando do teito cun aramio de espiños. Hai un cadro en cada parede, o mesmo cadro en cada parede xirando e ao mesmo tempo mudando as súas cores. Hai un sofá onde unha muller dorme, está espida, está soñando, movéndose con inquietude.